te lo limpio ahí. Vale. Espera, fora c'è un simulatore. Espera, che è un po' huevo. Vale, xa, abres a porta, saio, hola, moi boas. ¿Quieres que me meta las...? No, es que no lo hice contigo porque quería un proceso. Ah, vale. Están grabados. Sí, señor, nada, no tenéis ningún problema, ¿vale? Venga, chao, chao. Hostia, qué susto, que Roma me acaba de gastar. Siempre aquí, comida aquí, ¿vale? ¿Sí? Dime. No, aún no. Ah, sí. Muy bien. Vale. Muy bien, Manolo, muchas gracias. Venga, perfecto, gracias. Mierda. Yo abro un poco más. Mira, No. darle un poco los que quedan. Vale. ¿Puedo entrar? Sí, No están grabando. Bueno, no. Sí, no, 5 minutos te.
saludar a los presentadores, pero sin necesidad de acercarse a uno solo, para intentar no guardar el distancia. A la vez hay un poco. Muy bien. Sí. Señor Morado, Hola, buenas buenas tardes, tardes. benvido a Ferretuega. Muchas gracias. Con que expectativa sacou de Vox vostede mesmo a este debate? Pues asistimos al debate con la intención de sorprender, sobre todo, de poder trasladar nuestras propuestas a los ciudadanos en Galicia y de que el debate se desarrolle fundamentalmente en los cauces democráticos y con la libertad que, por desgracia, no estamos teniendo durante esta campaña electoral. Moitas gracias. Perfecto, muchas gracias.
falsa alarma.
¿Qué somos los primeros en llegar? No, los segundos. Ah, vale. ¿Qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Ahora aquí a izquierda, que vas a hacer aquí. ¿Podemos retirarla? Vale, perfecto. Señora Pino, boas tardes, benvida a CRTVG. Que espera Ciudadanos e a súa representante do debate desta noite? Bueno, pois evidentemente o primeiro que temos que dicir é agradecer a esta Casa, Televisión de Galicia, Televisión de todos os galegos, poder ter a oportunidade de poder falar directamente a todos os galegos para que saiban, neste caso, e coñezan as políticas que temos que mostrarlles, que temos que propoñer, políticas laranxas que van a ser fundamentais para poder reconstruir dunha vez, tras a pandemia que estamos vivindo, a Galicia, a nosa terra. Son políticas que van a permitir que Galicia non siga barrada 4 anos máis, que van a permitir que lle demos futuro, que lle demos oportunidade a nosa terra para os nosos fillos e os mozos que, lóxicamente, sabemos teñen que irse fora agora mesmo para buscar oportunidade. Así que oportunidade única, vamos a aproveitala. Creo que os galegos é un exercicio democrático que poidan escoitarnos a todas as forzas políticas que participamos nestas eleccións, así que creo que iso é de agradecer. Moitas gracias. Gracias. Por aí. Sí. Perfecto. Estás moi guapa. Gracias. Vamos a entrar los presentadores, pero sin necesidad de acercarse a un solo, para intentar no guardar el distancia. A la vez hay un poco. Muy bien. Sí. Señor Morado, Hola, boas buenas tardes. benvido a CRTVG. Muchas gracias. Con que expectativas sacou de Vox vostede mesmo a este debate? Pues asistimos al debate con la intención de sorprender, sobre todo, de poder trasladar nuestras propuestas a los ciudadanos en Galicia y de que el debate se desarrolle fundamentalmente en los cauces democráticos y con la libertad que, por desgracia, no estamos teniendo durante esta campaña electoral. Moitas gracias. Perfecto, muchas gracias.
de declaracións. Boa tarde, señora Pontón, benvida a CRTVG. Cales son as súas sensacións cando falta xa menos de hora e media para que comece o debate desta noite? Bueno, pois eu primeiro encantada de poder estar aquí na casa de todos os galegos e galegas para que hoxe pois poidan ver cal é o contraste entre as diferentes opcións políticas que queremos liderar o futuro. Para min, pois, tamén moita serenidade pensar que vamos a poder trasladarlle aos galegos e galegas cales son as nosas alternativas neste momento e intentar ilusionar a máis xente con ese cambio que representa o BNG, un cambio no que creemos que este país pois, é un gran país, que temos moitísimas oportunidades e que nesta crise temos todo para poder sair adiante, enfrentar os problemas e as dificultades que temos. Por lo tanto, esta é pois, unha oportunidade que ademais é a esencia da democracia, non entenderíamos unhas eleccións sin un debate e, polo tanto, pois eu agardo que este debate tamén axude a todas esas persoas que hoxe teñen dúbidas a definir o seu voto, porque é importante que o próximo 12 de xullo haxa unha gran movilización e, como non, pois desde o BNG intentaremos convencer a cada día máis galegos e galegas que somos a alternativa para que se poda producir un cambio real. Moi ben, moitas gracias.
policías de seguridad. De los de Alcoa. Ah, sí. Pero están de la barrera para allá. A la izquierda. Vayan a estar presentadores. Señor Gómez Reino, boas tardes. Benvido a CRTVG. Contenos que agardan vostede e a súa formación do debate desta noite. Bueno, moi boa tarde a todo, en primer lugar, a todo o persoal da Radio Televisión Pública de Galicia, a todos os galegos e as galegas. Acabamos de estar agora mesmo cos traballadores da Alcoa, San Cibrao, que están na porta da Radio Televisión Pública de Galicia. Baixamos, evidentemente, a mostrarlles o noso apoio. Imprescindible salvar os máis de 500 postos de traballo que hai agora mesmo en xogo na Mariña. Ademais diso, pois, é un placer estar nesta casa. Tamén dicir que, bueno, o noso compromiso de Galicia en Común é, bueno, acabar co control político do Partido Popular na Radio Televisión Pública de Galicia. Hoxe vamos a trasladarlle aos galegos e as galegas a nosa proposta de futuro para gobernar e cambiar este país. E hoxe esperamos empezar a deixar atrás a Galicia do pasado e a Galicia do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Por aí. Vale.
día estupendo, xe demais. Sí, perfectamente, vamos aí. Nas cámaras, e xusto ahora cando entremos á esquerda, está o atril, estarán os presentadores, van a saludar, pero sin... Sí, saúde en mi día, Aquí á esquerda. Así que ni los codos podemos tocar, como dicen, ¿no? Es decir, que hay que mantener amistad absoluta, ¿no? Yo creo que, si non me equivoco, teño agora que facer unha declaración. Sí, aquí podes sacar a máscara. Muy ben. Pues moi ben. Señor, Todo ben? Bueno, moi ben. señor Caballero, boa tarde. Vamos quitar a máscara, si pode ser. Benvido a CRTVG. Contenos, con que expectativas chega ao debate desta noite o candidato socialista? Bueno, o Partido Socialista é un partido que sabe gobernar en concellos, en España, e o 12 de xullo nos xogamos o futuro da Galicia que queremos. Xogámonos unha Galicia de progreso fronte a unha Galicia cun proxecto esgotado. Xogámonos unha Galicia liderada polo Partido Popular ou unha Galicia liderada polo Partido Socialista. E nós cremos que nunha crise como esta non é o mesmo que goberna a dereita a que goberna a esquerda, que necesitamos políticas progresistas para defender os servizos públicos, a sanidade pública, o estado do benestar e tamén para facer unha nova política na reconstrucción na que ninguén quede na cuneta. Así que con todas as ganas, con todo impulso, gustaríanos a verdade que houvese máis debates tamén aquí na canle pública, de debates de televisión cara a cara co presidente da Xunta, máis Feijóo e o Partido Popular que dirixen o ente teñen marcado outra xenda, a nosa xenda sería distinta e dende logo estamos cos venres negros e defendendo sempre a galega. Gustaríanos máis programación para as eleccións, máis debates electorais, porque estamos nunha crise moi profunda e queremos dicirlle aos galegos e as galegas que temos un proxecto para o benestar, para a igualdade, para a defensa dos máis vulnerables, polo emprego, para todos os galegos e galegas. Somos o cambio coa garantías, o cambio no que poden confiar. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Vamos a poñer outra vez a máscara para cumprir todas as... Moi ben, moitas gracias, moi atentos os dous. Moi ben. Por aquí? Moi boas. Y cercanía. Sí, es verdad. Puedes sacar la máscara para hacer la valoración. Sí, perfecto. Hola. Boa tarde, señor Casal, benvido a CRTVG. Moitas grazas. Que agarda, cal é o obxectivo da Marea Galeguista no debate desta noite? A verdade é que veño con moita ilusión, tamén con moita responsabilidade, porque
O 12 de xullo se vai decidir un Parlamento, porque hai que recordar que non se elixe un presidente, se elixe un Parlamento que vai definir o que vai ser o futuro de Galicia, con toda a reconstrucción nesta nova normalidade. E, bueno, unha das cousas que veña a conseguir é que Alcoa non se peche, entre outras, Moitas cousas, bueno, a realidade é que vamos a ter 4 minutos por bloque en cousas que o señor Feijóo tivo 4 meses no telexornal da Televisión de Galicia. Pero, bueno, o intentaremos ainda así. Moitas gracias. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Vale. Grazas. Hola. Señor Núñez Feijóo, boa tarde, benvido a CRTVG. Como afronta o debate en que vai tomar parte en menos dunha hora xa? Temos a oportunidade de facer un debate entre as distintas opcións para presidir a Comunidade Autónoma a partir do 12 de xullo. Quixera, estou convencido de que vai ser un debate respetuoso. Respetuoso, en primeiro lugar, entre os candidatos, porque cando hai argumentos non é necesario utilizar ningún outro mecanismo. Respetuoso tamén cos cidadáns, porque os cidadáns acaban, e estamos todavía, cos efectos dunha profunda pandemia, especialmente coas familiares das víctimas, os que nin siquiera se poderon despedir como merecían os propios falecidos. Respetuoso porque Galicia é un pobo respetuoso, por conseguinte, espero desexo que o debate sexa útil. Útil para que os cidadáns, os galegos, miremos as dúas opcións para gobernar Galicia. Ou ben un multipartito de bastantes partidos, ou ben un partido mayoritario
que teña un presidente cun goberno unido e que se poña a gobernar dende o primeiro día e que aplique o seu programa electoral dende o primeiro instante. Eu espero e desexo que sexa un debate clarificador dentro do formato posible e eu supoño que estarei moi orgulloso de poder ofrecerlle aos cidadáns non solamente os anos de experiencia, que é unha década de experiencia, senón tamén esa experiencia de disposición de este período complexo que vamos a enfrontar. A pandemia económica e a pandemia social non van a ser fáciles, pero estou convencido que, no meu caso, o que podo comprometer o poderei cumplir, e no meu caso o programa electoral que fixemos o podemos aplicar dentro do primeiro instante. Serei, se os galegos así o queren, un presidente libre para un pobo libre que libremente elixa o seu presidente e o Parlamento de Galicia o próximo 12 de xullo. Moitas grazas. Moi ben. A vos. Moi ben. Perfecto. Vale, moitas grazas. Hasta logo.